Antonio Núñez, labrego da palabra, para celebrar o Día da Terra con Adega, nesa fermosa iniciativa intitulada Ecopoesía, vos ler un ecopoema. Nestes días de confinamento nos que vivimos como nunha paréntese existencial, nos que parece como se a Terra nos quixese lembrar quen manda. Dende esta ventá, dende a que vexo aí fora florear a primavera, ceibo estes meus versos ao aire, co desexo de que vos faga chegar o vento. Somos sol, somos vento, somos auga, terra, pobo, fala. Somos voz, somos son, somos palabra, pó, río, lama. Somos raíz, somos folla, somos cana, luz, noite, alba. Somos lume, somos cinza, somos nada. Saúdos e saúde. Nai terra, latexo en sincronía coa alma, querer de nai amante, sinto aperta cinguida, tanto como no ser me cabe. As maus de tua sangue cubertas, o peito de tua dor ferido. Entranas que paren desertas, outra primavera enxente. Sexas ferrados de pasteiro ou sucos labrados ao sol. Sexas montes inzados de braña ou mantendo erguidos piñeiros. Sexas virse nas ribeiras ou fecunda en calquer leira. Nai de terra adentro ou nai amiga e mariñeira. Sinto o teu latexo en sincronía, nai terra. Ai, terriña que xa non bailas, e casi silenciaron o teu son, tornáchelo por este berro que inunda todo ao redor. A túa melodía viuse forzada polo ímpetu e desafino desta engranaxe agresiva e violenta que te silencia e esquilma. Ai, terriña, cando eras deusa, o teu ritmo soaba e alimentaba, agora os deuses son outros, cuxa fame voraz che come as entrañas. Ai, terriña, onde fica o teu compás, que ano tras ano me ensinaches a bailar? Ai, terriña, co teu baile, cada vez que me caía me recollías cun colchón cheo de froitos e maravillas. Ai, terriña, e agora xa non hai quen me recolla. Rompo eu e rompe a contorna, boto de menos o teu baile de outrora. Paremos a engranaxe e volvamos a bailar con todas as persoas que o teu son queran escoitar.